Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. Fostes moitos os que me pedistes que volvera a traer a canle a sección das 5 preguntas, así que desta volta volvemos a traer a un vello conocido aproveitando que dentro de 15 días se celebra o Festival Intercéltico de Lorient. Estou a falar do máximo responsable da Delegación Galega do Festival Intercéltico de Lorient, Pablo Soane. A él vamos a preguntar cousiñas sobre o festival e ademais vai nos dar unha visión xeral do festival e de como se ve a nosa música no exterior. A Daniel Bellón e Alberto Colla preguntámoslle por tocar duro ou brando, pero a ti vamos a preguntar tocar aberto ou tocar pechado e o porqué. Vou contestar en plan galego, depende. Eu prefiro tocar en pechado porque para min é máis expresivo. Damos recursos que tocar aberto non son capaz de facelo, personalmente. Pero considero que todo o mundo debería coñecer as dúas licitacións, que cada un decida despois o partido que pode sacar a cada licitación. A miña opinión personal, para min, é chao. Na actualidade eres un dos máximos responsables da Delegación Galega e, polo tanto, estás encargado de seleccionar os 4 gaiteiros que representan a Galicia na final do Trofeo Macrimo. Pero, sin embargo, podemos apreciar no mundo da gaita que cada vez os concursos van a menos. Que crees que falla para que se reducise tan drásticamente tanto o número de concursos como o número de concursantes? Penso que é un problema primeiro de escolas e despois de tema da administración. O tema das escolas creo que cada vez é máis complicado meterlle o gusanillo aos rapaces para que teñan o aquel de presentarse a concursos de evolucionar no tema da gaita. E parte desa culpa entre comillas, é o tema que temos agora con internet. Ti antes a única opción que tiñas de ver gaiteiros vos era ir a ver un concurso e de intentar interactuar con eles a través dos concursos e de velos en directo. Agora ti tes 1000 vídeos en internet onde tes a calquera gaiteiro de primeira man para copiar o que fai ou para seguir o que fai. Despois no tema da administración, está clarísimo que cada vez é máis complicado organizar concursos, dotalos económicamente, porque non sei cal é o motivo no que as administracións non queren apoiar ou potenciar este tipo de cousas. Como delegado da Delegación Galega do Festival Intercéltico de Lorient, estás moi en contacto coas distintas delegacións e, ademais, estás presente no Festival de Lorient. Como se ve a música tradicional no exterior? Realmente, a ventaxa que ten Galicia e incluso Asturias con respecto aos outros países celtas é que somos distintos culturalmente. É dicir, tanto Irlanda, Escocia como Bretaña usan casi o mesmo tipo de gaita, usan casi o mesmo tipo de formacións, usan moitas veces casi o mesmo repertorio, aunque sí que hai a súa variación, pero non somos distintos. O que facemos nós, o que fai Asturias, é distinto ao que fan eles, entón somos máis exóticos para os países celtas. Realmente a expectación que ten o Festival de Lorient de cara aos galegos é precisamente eso, que lle amosemos o que é a nosa cultura tradicional. Eles non queren ver unha copia de outra cultura, queren ver a nosa cultura tradicional e a esencia da nosa cultura tradicional. É o que están esperando ver, non outra cousa. Ben, desde fai xa algún tempo eres artesáns, dedícaste a artesanía e, como ben sabes, cada vez hai máis números de artesáns. É complicado facerse un oco no mercado vendo a cantidade de artesáns que hai? Complicado é no sentido de que ti tens que intentar vender un produto que sea asequible, pero que teña calidad. Entón, eso xa vai un pouco no traballo de cada artesán. É complicado, claro que é complicado, pero bueno, Galicia ten actualmente un grandísimo número de escolas, os artesáns estamos bastante repartidos por toda a xeografía, entón, cada un temos a nosa zona, aunque vayas vendendo hacia outros lados. No meu caso, tiña sorte de vender moito hacia o estranxeiro, pero penso que podemos cohabitar todos ben. E máis, ahora mesmo creo que hai unha boa dinámica entre todos os artesáns de consultarnos, de apoiarnos entre uns aos outros e de quitarnos as dúdas que temos en algunhas cousas. Creo que está funcionando bastante ben. E xa chico, ahora mesmo hai, aparte de que hai moitos, son todos de moi boa calidade. Como ves o futuro da música tradicional?
O futuro da música tradicional vexo ben. O que vexo máis complicado é o público da música tradicional. Explícome. Eu cando empecé a tocar hai moitos anos, a miña ilusión era, como dicía Ricardo Portela, que a figura do gaiteiro fose igual de respetada que outra figura dentro do ámbito da música, dentro do ámbito da festa tradicional. A estas alturas, siguen pasando cousas, unha cousa que é moi sinxela, pero que a mí me dá moita rabia, que ti cando ves un cartel dunha festa, pon orquesta tal en letras enormísimas, e ao final de todo abaixo pon e habrá gaiteiros. Pero os gaiteiros tamén teñen nome, igual que as orquestas. Entón, sigue pasando moito o tema de que a figura do mellor do gaiteiro nas festas pois é o último que as festas teñen en consideración. É dicir, bueno, se sobran os cartos, tamén teremos os gaiteiros. Nese sentido, vexo máis complicado. A música tradicional sí que traballa funcionando moito, porque aparte agora medio que se volcou o tema de que antes eran máis nenos os que iban ás escolas e son máis os adultos os que están. Entonces, vaise conversando unha cousa coa outra e sigue habendo moitísimos alumnos. O medo que lle teño é ao público, que o público sepa que o que está facendo é música tradicional e non é un puntiño que de repente vas a unha festa a facer unha foliada pequeniña para que a xente estea atendendo. Non, somos parte igual da festa, parte da cultura. E ata aquí o vídeo de hoxe. Se che gusta, dalle like, suscríbete á canle, visita as nosas redes sociais, visita a nosa web e, como sempre, vémonos no próximo vídeo.